Grazas, señora presidenta. Boa tarde, señoras deputadas, señores deputados. E tamén boa tarde, benvidos os veciños da zona afectada pola instalación desta incineradora que nos acompañan no público e tamén que nos acompañan ou nos siguen desde o exterior do Parlamento. Ao longo dos últimos plenos nos que se debateron distintas iniciativas en relación coa intención da Xunta de Galiza de autorizar a instalación dunha nova planta incineradora do sur de Galiza, digamos que se puido establecer claramente que existen dous modelos contrapostos. Un modelo que é o modelo do Partido Popular, baseado fundamentalmente nunha estrutura centralizada que ten na súa fórmula fundamental a incineración dos residuos e que, polo tanto, invirte a xerarquía de tratamento de residuos establecido. Por moito que o señor Varela e o señor Conselleiro de Medio Ambiente veñan aquí con toda a palabrería de reciclaxe, de compostaxe, de planta, de valorización de envases lixeiros, etc., a realidade é que en Galiza e que o modelo que representa o Partido Popular, o modelo que representa a súa gama, un modelo, como se constatou, xa fracasado, e o modelo que representa a construción dunha nova planta de tratamento nas mesmas condicións que xa gama, é un modelo que invirte a xerarquía de residuos. É un modelo que non só non tende cara a ir cada vez máis a unha maior reciclaxe da porción dos residuos, nin cara a unha maior compostaxe, nin siquera tende a reutilización e a reducción da cantidade de lixo que xeneramos, porque intrínsecamente o propio modelo necesita de que cada vez se xenere máis lixo e cada vez se incinere máis lixo para ser rentável. Está no ADN do propio modelo e, polo tanto, ese é o modelo que representa e que defende o Partido Popular. E non hai máis que remitirse aos datos onde se comproba como o contrario do que acontece en outros lugares dos que ven continuamente aquí a glosarnos o señor Varela como que siguen o mesmo modelo que Galiza, aquí seguimos estando nun 0% de compostaxe, seguimos estando só nun 1,5% de reciclaxe frente ao 24% da media europea de reciclaxe ou 18% de compostaxe. Tampouco nos valen, señor Varela, que veña vostede aquí a comparar con Austria, que xa nos ten dito en varias ocasións que en Austria hai 14 plantas incineradoras. Efectivamente, Austria, que ten apenas 2,5 veces máis de territorio e 2,5 veces máis de habitantes que Galiza, non opta por un modelo centralizado como que optan vostedes, onde todo o lixo de 3 millóns de habitantes se queimaba antes nun sitio e agora pretenden vostedes que se queime en dous, sino que opta por un modelo descentralizado. E esqueceu vostede de decir sempre nas súas intervencións que aparte das 14 plantas de incineración ten 400 plantas de compostaxe ao longo e ancho do seu territorio nun modelo efectivamente que se parece moito máis ao que defendemos desde o Bloque Nacionalista Galego, contraposto que vostedes defenden, que non se basea na centralización do tratamento dos residuos, sino que cada quen pois por comarcas ou como se estableza se faga ese tratamento de residuos en unidades micro e non macro, como plantexan vostedes, e desde logo un plantexamento que, ademais de descentralizado, aposte por seguir realmente a xerarquía do tratamento de residuos máis favorable non só para a saúde das persoas, para o medio ambiente, sino tamén máis sustentável desde o punto de vista económico, porque se xeran moito máis postos de traballo defendendo un modelo baseado na reducción, na reutilización e na reciclaxe e, por suposto, na compostaxe dos residuos orgánicos. Eso é o que defende o Partido Popular. Frente a un modelo cuestionado, como que defende o Partido Popular, que está sendo cuestionado por diferentes sociedades médicas, por moito que o señor Conselleiro se teña empeñado en intentar facernos ver que era inocuo desde o punto de vista tanto ambiental como da saúde pública, existen informes moi variados. Eu, por exemplo, teño aquí o informe da Sociedade Británica de Medicina Ecolóxica, no que se chega a conclusións que desde logo non vou dar lectura, que calquera das súas señorías pode acceder a este informe, pero con conclusións demoledoras en canto os efectos que a medio e longo
prazo ten para a saúde das persoas as emisións das plantas incineradoras. E que máis? Establece a necesidade de que se legisle a nivel europeo para corregir, segundo a sociedade médica esta, as deficiencias de control das emisións destas plantas, porque chega o informe á conclusión de que hai un certo falseamento por parte das propias, dos propios datos que se ofrecen oficiais a respecto destas emisións. Primeiro, porque as medicións fanse previo aviso das incineradoras. Mira, hoxe vamos ir medir a ver cantas dioxinas e cantos furanos se emiten a atmósfera, así que procura ter eso nunhas condicións adecuadas para que non nos vai a dar unhas cantidades moi alarmantes para a sociedade. Tamén desminte, desde logo, esa visión idílica que nos intentou trasladar o Partido Popular deste tipo de instalacións, o informe Iturgaiz, de un deputado que todas e todos, un eurodeputado que supoño que todas as señorías do Partido Popular coñecen moi ben, do Grupo Popular Europeo, que se acaba de aprobar no Parlamento hai menos dun mes, o informe Iturgaiz, que supoño que o Partido Popular de Galiza xa terá, e no que claramente se establecen os incumprimentos que se están a realizar por parte da Xunta de Galiza. Non só en canto á inversión, como dixen xa con anterioridade, da xerarquía de tratamento de residuos, sino tamén en canto a que o informe Iturgaiz establece que para cumprir coa normativa europea hai que facer un estudo de impacto ambiental previo. O sea, que o señor conselleiro, cando o 5 de decembro saiu os medios de comunicación a decir que se ia instalar, que se ia autorizar a instalación dunha planta incineradora do Irixo, tiña que ter xa un informe previo acerca de cal era o impacto xenérico dese tipo de planta nesa ubicación, con independencia dos informes de avaliación ambiental ás que haxa que someter posteriormente o informe concreto. Ou referente a necesidade de establecer unha maior transparencia e unha maior interlocución ca sociedade á hora de decidir a instalación deste tipo de incineradoras. Mire, señoras e señores do Partido Popular, desde logo, en canto á falta de transparencia e á manipulación a que vostedes levan sometidos á cidadanía en relación e siguen, polo que se ve, en relación coa ubicación desta instalación, é unha cuestión inusitada. Pasou de ser un emplazamento xenérico no sur de Galiza a ser máis ou menos no virreinato dos Baltares, no que vostedes chaman a provincia de Ourense. Primeiro falouse da Limia, despois desmontaron a Limia, despois por escrito apareceu Dozón, despois finalmente parece que desbotaron Dozón. E, digamos que dunha forma máis ou menos oficial, o señor conselleiro confirmou que ia ser no Irixo, aínda que finalmente o pasado xoves o propio presidente da Xunta pareceu terciar neste debate dicindo que era unha cuestión de punto quilométrico. Mire, señoras e señores do Partido Popular, nós cremos que vai sendo hora de que vostedes aclaren cal é a súa intención a respecto da instalación desta planta incineradora. Primeiro, se siguen vostedes defendendo un modelo antieconómico, antiecolóxico e, desde logo, contrario aos intereses de saúde pública dos galegos e das galegas e contrarios ao desenvolvemento económico do lugar no que vostedes pretenden ubicalo, neste caso, calquer comarca do interior de Galiza. Contrario, desde logo, aos intereses económicos dos labregos e dos gandeiros. Por moito que vostedes queiran vir aquí pintarnos o leite que se produce nos entornos das incineradoras de colorines e os grelos como os máis maravillosos do mundo, que sei que son os que máis lle gustan ao señor Núñez Feijós, que se cultivan ao lado das incineradoras. Pero vostedes deberían, señoras e señores do Partido Popular, deixar de torear os galegos e as galegas e definir dunha vez por todas, e teñen a oportunidade a través do voto a esta iniciativa, que rexeitan vostedes realmente
esa hipoteca para esa comarca do interior de Galiza e que rexeitan tamén, por suposto, determinado modelo. Nos, desde logo, á vista da emenda que formula o Grupo Parlamentario Popular, da que falaremos no seguinte turno, temos algunha esperanza de que poida, esta vez sí, non así en ocasións anteriores, prosperar un acordo unánime desta Cámara rexeitando a ubicación desta instalación incineradora no Concello do Irixo. O cal significa, desde o noso punto de vista, rexeitar a súa instalación en calquer lugar do noso país no que se produza un impacto ambiental, social e económico das mesmas características que se producirían no caso de prosperar a súa instalación no Irixo. Máis nada, moitas gracias. Moitas gracias. Intervención dos grupos parlamentarios. Polo Grupo Parlamentario Popular de Galicia, ten a palabra don Daniel Luis Varela Suances Carpena. Moitas gracias, señora presidenta, señoras e señores deputados, moi boa tarde. Saúdos dende o Grupo Parlamentario Popular as persoas que nos podan estar seguindo en este debate. Recapitulando o que levamos dito en diversos debates que tivemos xa nesta Cámara, e resumindo o posicionamento do Grupo Parlamentario Popular neste asunto, gostaríame referirme a tres cuestións que me parecen fundamentais neste debate, que son, en primeiro lugar, o problema, en segundo termo, a solución, e en terceiro e último lugar, a ubicación. O problema. Temos en Galicia un problema ambiental neste momento no tratamento de residuos grave e inaprazable. Temos unha planta capacitada para tratar 500.000 toneladas de lixo e recibe 850.000. É dicir, temos 350.000 toneladas que chegan a esa planta e que son desviadas directamente sen tratar a un vertedoiro que a derradeira e a solución proscrita polas propias directivas comunitarias. Din, fracasa este modelo e queren trasladalo a outro lugar. O modelo Sogama non fracasa, fracasa a súa capacidade, ou se queremos, a súa sobrecapacidade a que está sometida nestes momentos. O problema non é Sogama, o problema chamase Areosa, que é o vertedoiro que está próximo e o que se elevan todos os residuos, non somente os concellos que tiñan esa adscripción, sino incluso de outros proxectos alternativos, como Donostián, que eran a gran idea, como proxectos alternativos que teñen que depositar o lixo aí tamén. Este problema fai tempo que o temos. Cando os grupos da oposición chegaron a gobernar, este problema existía. Estiveron 4 anos dándolle voltas á filosofía dos residuos, sin poñerse de acordo de cal debía ser o tratamento. O teño dito aquí. Chegaron con un plan de residuos do goberno Fraga e marcharon con un plan de residuos do goberno Fraga. E o problema existía, e cando marcharon existía gravado 4 anos máis, con esas toneladas de lixo sin solucionar. Por lo tanto, señorías, as solucións que vostedes aportan agora hai que preguntarse e decir por que non as aportaron antes, cando tiñan a oportunidade no goberno de solucionalas. Deixo aí a cuestión. A solución está nas directivas europeas, que por outra banda son obrigatorias, de obrigado cumplimento. A Xunta elaborou un novo plan de residuos
2010-2020 que aplica a normativa da Unión Europea, que non é o reciclase ou incineración, é un ciclo integrado que empeza na reducción. Insisto nisto, na reducción, porque hai que reducir as toneladas de lixo. Se prevé no plan galego un 10% desta reducción. É moi importante. E contempla a valorización material a través da compostaxe, a reciclaxe, a reutilización e como eliminación o que propón a Directiva Europea que é a valorización enerxética deses residuos a través da súa combustión e creando unha enerxía renovable das que fomenta a propia Unión Europea. Ese é o plan, esa é a solución. Un plan realista, pero ambicioso. Ese plan, os socialistas están de acordo, porque a lei que fixo o goberno de Rodríguez Zapatero inclúe esta directiva, como non pode ser de outro xeito, e tamén o Plan Nacional de Integrado de Residuos, pactado con todas as comunidades autónomas que vostedes estamos no goberno. É o mesmo. Exactamente o mesmo, o que fixeron vostedes noutras comunidades autónomas e que o que aprobaron tamén na propia Unión Europea. Por lo tanto, evidentemente, esas contradiccións, esos dobles discursos, cando se goberna e cando se está na oposición, o único que fai é desgastarles a vostedes e a súa credibilidade. Eso é, efectivamente, o que hai. O modelo e a solución que propongo o Bloque Nacionalista Galego é compostaxe e reciclaxe. E xa te dito, o que non se pode compostar e que non se pode reciclar, que se fai? Como se elimina? Se están en contra da incineración con renovación enerxética, evidentemente ten que ir a un vertedoiro, que é o que prohíbe a propia Directiva Europea. Por certo, recentemente no Parlamento Europeo, como aquí se ten dito, se elaborou un informe do que foi ponente un diputado do Partido Popular Español, felicitado polo Bloque Nacionalista Galego pola brillantez do informe e aprobado co voto favorable do Bloque Nacionalista Galego. Por tanto, non estamos tan longe. Estamos máis preto, o que pasa que hai que desgastar o goberno. Remato falando da ubicación. A ubicación non está decidida, non hai tomada ninguna decisión sobre ninguna ubicación. O goberno galego ten dito aquí, por boca en dúas ocasións, en dúas interpelacións do conselleiro do ramo de Medio Ambiente, que o goberno non ten tomada ninguna decisión sobre a súa ubicación. Ninguna. É certo que hai unha proposta dunha empresa privada, é certo que hai un concello que ten aceptada esa ubicación, pero non é menos certo que non lle corresponde nin a un concello, nin a unha empresa privada a tomar a dirección, sino ao goberno de Galicia, que o fará atendendo o interés xeral de Galicia para resolver o problema do que estamos a falar e nunca atendendo intereses privados nin tan siquiera partidistas de ningún tipo. Por lo tanto, a ubicación non está decidida, haberá que examinar todas as propostas que cheguen, primeiro, que se concretice este plan, segundo, examinar todas e cada unha das posibles propostas que podan vir, que poden ser no Concello de Irixo, nun sitio que está proposto ou noutro, ou fora do Concello de Irixo, ou en calquera lugar de Galicia. Ou en calquera lugar de Galicia. Esa é o que hai neste momento sobre a posible ubicación. E non lle quepa a vostede a menor dúbida que habrá que facelo examinando escrupulosamente, estudiando os proxectos e todas e cada unha das normativas que exixen, que son moi rigurosas, sin falar nada máis que a Directiva Europea, o artigo 13, exixe clarísimamente a non afectación aos recursos naturais e a obrigatoriedade, como aquí se ten dito, de facer informes de impacto ambiental e tamén avaliacións ambientais integradas. Todos os pronunciamentos técnicos e tecnolóxicos que teñen que ter estas modernos complexos ambientales, que, como así se chaman, evidentemente, hará que facelo a luz da Directiva Europea, da legislación estatal, que é básica no Estado e que vostedes fixeron nas Cortes Xerais, e tamén, como é lóxico, da propia normativa galega, entre elas tamén as propias directrices de ordenación do territorio. Por tanto, creo que debe de quedar meridianamente claro que a ubicación non está decidida e que, evidentemente, habrá que estudiarla rigurosamente a partir de todas as propostas que se podan facer para que sexa máis idónea. E remato, señoras e señores deputados, referíndome ao texto da moción.
O texto da moción escueto di non no irixo a calquera proxecto dunha planta incineradora. Ben, nós non emendamos iso, non facemos unha emenda de sustitución, non, facemos unha emenda de engádega porque estamos de acordo en que non queremos calquera proxecto, nin no irixo, nin en calquera parte de Galicia, dunha simple planta incineradora, porque iso non é o que pretendemos, sino outras cuestións ambientais, que son as que están no plan galego aprobado pola Xunta de Galicia, en función da propia directiva, iso é o que está na propia emenda do Partido Popular. E me alegaría moito, señora Paz Franco, como vostede ten dito aquí, que acepte vostede esta emenda ou esta transacción, con lo cual teríamos aquí acadado un acordo unánime que está na nosa vontade, como está tamén noutros foros. Mais nada, señora presidenta, moitas gracias, señoras e señores diputados. Moitas gracias. Polo Grupo Parlamentario Socialista, ten a palabra a señora Gallego Calvar. Grazas, señora presidenta. Tres cuestións, señor Varela. Efectivamente, hai un problema, pero o problema é que o Partido Popular non é capaz de formular cal é o verdadeiro problema que temos en relación co tratamento dos residuos, e é como reducir residuos, porque vostedes, nin no plan de xestión de residuos, nin na práctica, sobre todo na práctica, non adoptan ninguna actuación para que neste país a tendencia sexa a que reduzamos residuos. E, polo tanto, o problema non se chama Areosa, señor Varela, o problema chamase política de xestión de residuos do Partido Popular. E, desde logo, calquera dos objetivos que se marca no plan de residuos ese tan ambicioso do que vostede fala, está conseguido por duplicado dúas veces máis no modelo do Barbanza, que están vostedes sempre pedindo modelos alternativos. O seu aí ten ningún que está funcionando perfectamente e, desde logo, polo que se ve, non quere mirar para él. E mire, señor Varela, xa para rematar co seu maravilloso plan de residuos, cando vostedes elaboraron o plan de residuos, na memoria de Sogama do ano 2009 xa se recoñecía que sin ter en conta o gasto en transporte do lixo, o balance enerxético era negativo, porque se gastaban 507.000 megavatios de gas natural para producir 459.000 megavatios de enerxía ca valorización teóricamente enerxética dese lixo, é dicir, queimando o lixo. E mire, e tamén xa para acabar dunha vez, porque vostede ven aquí e dícenos que vostedes van poñer unha planta das que non existe, porque é que tanto o señor Valera como o señor conselleiro reiteradamente teñen dito neste Parlamento que é que van poñer no irixo unha planta que non vai ter emisións de ningún tipo, porque é tan moderna, tan moderna, tan moderna, que eu creo que ainda está algún cineasta por aí pensando en facer unha película de ciencia ficción para inventar esa planta tan moderna. Pero a realidade dos feitos, señor Varela, é que no plan, teño aquí, que no que vostedes se amparan non di en ningún sitio cales son os requisitos que ten que cumplir esa planta do sur. O único que di é que vai queimar 280.000 toneladas de lixo o ano e que hasta o ano 2020 van ser sin pretratar, porque que a planta dos envases lixeiros hasta o ano 2020 non vai estar en funcionamento. E tamén di na páxina seguinte que a partir do ano 2020, como se reducen 16.000 toneladas as que supostamente se van reciclar, que tamén vai queimar combustibles externos procedentes de outras plantas incineradoras. Eu non sei o que é iso, pero debe ser dun ecolóxico e dun sano que, vamos, que van flipar no irixo co sano que é iso. Mire, e xa para ir un pouco á política. Mire, non hai decisión sobre a ubicación. Vostedes levan tomándolle o pelo á cidadanía con este tema un ano e pico. O 5 de decembro o conselleiro de Medio Ambiente saliu aos medios de comunicación para decir que o goberno galego iba a autorizar a ubicación no irixo, sí ou non. Que teñan que recuar, non por mérito de ningún cargo político do Partido Popular, porque se teñen que recuar, ha de ser polo mérito única e exclusivamente dos veciños e das veciñas do irixo, dos veciños e das veciñas de Dozón, do Deza, do Carballiño, do Ourense, dos galegos e das galegas que se mobilizaron en contra da ubicación desta incineradora e que efectivamente obligaron por intereses políticos particulares, en moitos casos,
a moitos persoeiros do Partido Popular a posicionarse en contra da incineradora, pero é mérito da cidadanía. Cidadanía tanto do Irixo como de calquer dos outros 314 concellos de Galiza, que desde aquí digo que contarán co apoio do Bloque Nacionalista Galego para seguir opoñéndose en caso de que vostedes simplemente opten por un cambio de ubicación, e que desde logo estamos tamén dispostos a presentar 314 interpelacións e as súas correspondentes mocións para defender a eses veciños e veciñas. E finalmente, señora presidenta, nós non podemos aceptar unha emenda do Grupo Popular que o que di é que se opón á instalación desta incineradora no Irixo ou en calquer outro sitio sempre cando non cumpla co que pon o plan de residuos, porque primeiro, o que pon o plan de residuos non é ningunha garantía de salubridade nin para as persoas, nin para o medio ambiente, nin para a economía desas comarcas. E segundo, porque vostedes cambian a legalidade, como xa vimos neste proceso e mesmo vimos hoxe a mañá, cando lle espeta o seu antollo e sin as máis mínimas garantías de lexitimidade democrática. Máis nada e moitas grazas. Moitas grazas. Moción do Grupo Parlamentario dos Socialistas de